Para recorrer y quiere establecer en misma superficie, si no, tenemos que recordar la entrada de cada uno. ¿Qué pasó ahí? A ver, ¿qué quedó? Pues para pegarle a alguien. O móvil, que se vai chegar a clave. Porque me fallou o audio, se non se tiñamos conectado ao outro. Sí. Xa tiñamos listo. Ya. Mañá facemos a probatura co concurso idea, Skype. Xa facemos por aí. Quello c'è usato también. Trae aquí, ¿eh? Sí. Tenían que hora aí. Claro, caracho. Después empezaremos un poco a conferir. No.
e a todas, Fernanda Sanzón, con a apertura da moción. Durante os últimos anos, houve un gran problema entre a resistencia de grazas a pasadores. Unha situación que provoca un colapso da vida en torno ao verán, con picos como nos Urreas Baixas que dificultan incluso a circulación polo resto urbano da vida. Ante esta circunstancia, desde o Concello habilitamos os pequenos apartadores, mas os terreos e os seus propietarios non recibiron sempre o mesmo trato por parte do goberno local. Xa de logo, entendemos fundamental que, como administración pública, se estableza un procedimento de actuación eficaz, un contrato de cesión ou arrendamento de uso de terrenos para destino temporal provisional de apartadero público, a través do cual se identifique a parcela, o número de metros cuadrados, o tempo de cesión ou arrendamento, as obras e actuacións que se poderán desenvolver para o empleo da parcela, etc. De xeito que o empleo do espazo nas mellores condicións, así como os dereitos dos propietarios, queden brindados un acordo que se asimilar entre os espaços. Ademais, unha vez formalizados estes acordos, temos que sería positivo o establecimento da sinalización vertical administrativa, tanto a entrada do apartador como en puntos estratégicos do Concello, co objetivo de mellorar a fluidez do tráfico. Por exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno a adopción de seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno local a establecer un modelo de contrato de cesión ao arrendamento de uso de terrenos para destino temporal provisional de apartamento público, con que se estableza a parcela, o número de metros cuadrados, o tempo de cesión ao arrendamento, as obras e actuacións que se poderán desenvolver, etc. E segundo punto, instar ao Goberno local a establecer sinalización vertical para informar sobre a situación dos apartadores públicos. Bueno, como ben dixen outro día na Comisión Informativa, con esta moción pues, pretendemos facer unha proposta para que o Goberno local se cuestionará estudiar non poder regularizar a situación que se está dando nestes últimos anos de dos veciños que ceden as súas parcelas para apartadoros, pero non se recolle na maioría dos casos, na que como contestaba aí os plenos, como alcalde, unhas preguntas que fixe, se decía que un dos propietarios que sí que se le estaba pagando unha cantidade anual, pero é certo que o resto non, e sobre todo, porque hai un pouco de vacío, unha falta, se se quere, de cobertura para poder seguir adiante con este sistema. É dicir, creo que estamos finalizando un ano, empeza un novo ano e se está tamén traballando nos orzamentos e creo que tamén sería unha boa oportunidade para que dende o goberno, pero tamén asesorado polos técnicos, se buscase un xeito a través dun modelo de cesión para que era unha cesión gratuita o arrendamento e tal, e aí poder establecer as condicións, nos que falamos do número dos metros cuadrados da parcela, de cales van a ser as obras que se van a poder realizar aí, porque ao fin e ao cabo se está invertindo cartos públicos en esas parcelas que son privadas, para que todos reclamando que se pagan esas melloras, porque cando aparca o coche, cando hai as cochamas, todos queremos que se arranxen, pero creo que o mellor que podemos ter é ese documento, onde quede recollida cada unha das cuestións condicionantes ou requisitos que cada propietario poderá establecer, se se procede a facer un pago ou non, pero cando menos ter esa cobertura que tamén o decía outro día na comisión, a propios servicios técnicos e todos de intervención si que advertía moitas veces, tanto no cambio de tema dos orzamentos, incluso na aprobación das facturas, de que non había unha relación contractual con o Concello, que non consta ningún tipo de contrato, que creo que é unha boa ocasión para poder encima da mesa esa proposta, que é unha moción e unha iniciativa en un sentido positivo para poder entre todos, si se quere, poder buscar unha solución e poder recoller un xeito muchísimo máis legislativo, formal e tal, as determinantes e os condicionantes de cada unha das cesións. Moito máis. Buenas noches a todas e a todos. Vamos a ver, o Grupo Socialista vai votar en contra da moción porque nos entendemos que o mesmo trato que hai cos propietarios persoal o Concello.
que o alquiler, a xente que non ten outros intereses como propietarios. Penso que xa existen documentos de cesión, hai contratos de comodato, e non impoñemos a ninguén que ceda uns terrenos, non sei por que o interese de que haxa un contrato, se sabe mal, se hai un documento firmado cos propietarios, é un acordo entre os concellos propietarios. Eu teño entendido que sí, pero bueno, o grupo socialista vai votar en contra. Ben, boa tarde a todas e a todos. Precisamente, disculpad que os iba a ser o primeiro lo que vamos a facer coas cámaras de stream, pero cayó un só audio final, entonces deixamos para a mellor ocasión e montamos de novo a infraestructura esta aquí. Ben, con respecto a esa moción do Partido Popular, indicar que o noso grupo vai votar tamén en contra, en parte porque todo este traballo que se leva feito cos aparcadoiros públicos por parte deste goberno fai que teñamos agora mesmo, e que se pode ver e comprobar na propia página web e moitas das aplicacións que ten acceso ao Concello, un total de 13 aparcadoiros públicos perfectamente regulados, perfectamente identificados físicamente, tanto con sinalización na maior parte dos casos, outros hai unha pendiente de colocar na área municipal, pero na maior parte dos casos está coa súa correspondente sinalización e o que é a día de hoxe máis importante, localizados pois a través dun plano, a través do Google Maps, coa súa localización por as propias aplicativos que utilizan moitas das persoas que nos visitan, que moitas veces son os que ou a xente que non coñece os aparcadoiros. Eso primeramente que vaya por diante, que este Concello xestionou máis de 800 plazas de aparcamento nos últimos anos en diferentes fórmulas, como indicaba a voceda do PSDG, e, sobre todo, e ante todo, primando sempre o interés común e o interés dos vecinos de Bueu que os usan, como dos visitantes cando venen en temporadas de máis uso por parte de xente de fora. Cabe decir que estes aparcamentos hai aparcamentos máis históricos, hai algúns que teñen máis sobera, como foi o caso do aparcamento de Beluso, que no seu momento era un contrato coa familia da Vila e que agora cambiou por un tema urbanístico, pero que foi das primeiras fórmulas que se empregou, como se utilizou en outras a fórmula do comodato cando as persoas propietarias o solicitaron e, sobre todo, cando se dan os condicionantes xurídicos e administrativos para que se poidan levar a cabo estes trámites, porque aquí non é facer un documento per se de calquera medida, sino que ten que estar todo moi ben fundamentado e que incluso unha das cuestións que no futuro debemos fundamentar moito máis, ben para facer novas cosas de aparcamento ou por consolidar ou ampliar algunhas das que hai. O que sí sempre hai e eu creo que é primordial, un trato de primeira man cos propietarios, unha primeira fase que é unha negociación cos propios propietarios dentro a idoneidade das parcelas das que eles son propietarios, que son as que o Concello mostra o seu interese, e a partir de aí se activan os mecanismos que o goberno ven máis sinceros e máis áxiles para que se cumpla a máxima que se poda contar con estes apartamentos. Neste caso, se vai por un lado a reparación no caso de cando é preciso e noutro se vai simplemente a sinalización. Entón, en ese aspecto, o traballo está feito, é un traballo que se fai e se reforza sempre de cara a temporada estival, que se reforza tamén coa limpeza dos propios aparcadoiros, que moitas veces é parte da negociación que se ten con o mundo das persoas propietarias, porque non todos son cuestións económicas, sino que moitas veces os propietarios que queren que se mantenha limpa a parcela, o Concello nas súas posibilidades intenta manter o máximo posible a limpeza desas parcelas, e entendemos que xa hai fórmulas a día de hoxe que estamos utilizando, haberá outras que no futuro seguiremos implementando, pero eu creo que xa hai unha acción do goberno que xa está desenvolta, por iso a nosa cuestión de votar en contra.
Gracias. Nada, simplemente, a ver, eu en primeiro lugar non puse en dúbida que non fosse os apartamentos, que non se fixeron, que ustedes a sensibilidade a flor de piel, é dicir, para nada, creo que a miña intervención fixen alusión a que non se fixera o traballo, simplemente estou dicindo que o que pretendemos con esta proposta é regularizar o dano. Non sou eu quen di que non está regularizado, ni que non tenga cobertura legal, está nos informes, e os invito a que leades, que sabe debería de saber. E ahora decides, no, que hai contratos de comodato, contratos verbais, contratos de todo. Entón, o alcalde, a mí me contestou no pleno. Ele me decía que, claro, que como non se podía facer a imposibilidade de tramitar o contrato de arrendamento correspondente, pois o propietario procedeu por primeira vez a presentar unha factura e que correspondía e que son 4.000 euros por cada espacio, neste caso eran 3, que era o de Eduardo Vicente o de Castelao, Castelao e tal, e que son 10.000 euros e que coincide que son os cartos que se pagaban de luz, é dicir, é como un trueque, que como eran de luz non pagamos, vamos a pagar este con este 12. Entón, se o de luz seguirá en vigor, a este non se iba a poder pagar, é dicir, pues terá os mesmos dereitos e será, habrá que tratar o de igual xeito, non? É dicir, a ver, é que vos sentides como totalmente ofendidos co tema da moción, que para nada se pretendía iso coa presentación desta proposta. É dicir, é intentar regularizar, volvo a repetir, regularizar e tratar a todos por igual, que por moito que digades non se trata todo por igual. Desde o momento que a outros se está pagando e a outros non, e a outros son mellores e dice ao voceiro, non, o trato de primeira mano só faltaría. Estamos falando de unha propiedade privada. Non pretenderá vostede entrar nunha propiedade privada e non ter trato de primeira mano cos propietarios. A ver, iso está de máis. Que non queredes aceptar a proposta, vale, non vos o dereito, pero non decir que se lle dá un trato igual a todos os propietarios, porque non, e que todos teñen a cobertura e que están todos recollidos nun contrato, nun documento de chámese como dato, presión, ordenamento, que sea. O propio alcalde na resposta que me dou a mí, di que ante a imposibilidade de contrato de arrendamento, vos invito a repasar as preguntas do pleno de setembro. Unha resposta que me dá a unha pregunta que eu fago en relación con este tema, nada máis. Bueno, eu creo que me toca a mí casi por unha relación directa, non? Obviamente, esa resposta ten que ver moito con esta moción, é certo? E se o alcalde coñece as dificultades para establecer un procedimento administrativo, que o está dicindo conscientemente. Esa é o alcance establecido, claro. E se a continuación se trae unha moción para que aprobemos algo que o alcalde está dicindo que non somos capaces de acordar, porque hai algún propietario que leva verdando, que ten presentado un escrito despois de varios anos advertíndonos, ten presentado un escrito dicíndonos que debemos a cabo a tramitación que corresponde ao contrato de arrendamento, claro. Pero que non somos capaces despois de varios anos. Non somos capaces despois de varios anos. Hai un informe satélico que fala da novedade desas carteras de terrenos. Esperemos que en el futuro, pois cuidado de momento, non? En todos os demais supostos, o que chegamos a acordos con propietarios e propietarias que non en todos os supostos, digamos, os que quisemos acceder, está o consello que podría verificar, as condicións ofrecidas a que chegamos a dúas partes, propietarios e propietarias e concello, que sempre son as mesmas, sempre que o planteamento do propietario ou da propietaria sexa igual. Sempre. Hai varios documentos que son contratos de cesión de uso temporal e gratuito que están asignados por propietarios e propietarias. Pero non en todos os casos, porque hai persoas que accederon temporalmente, por lo tanto, que en aquel momento esa cesión se extingue, desaparece. Oxalá, perdón. Por lo tanto, obviamente nos gustaría que todo funcionase muchísimo mejor lo que funciona. Pero posiblemente, de ser así, el agradar de ese procedimiento, lo que usted está hablando, posiblemente había dos seríamos invitados a pagadores que hay, como mucho. Pero pues diríamos outra crisis, que non cumplimos un acordo.
que non hai procedimento, e, por tanto, que carecemos das plazas de aparcadoiro coas que contamos a día de hoxe. Casi con total seguridade que teria pasado isto. E, por tanto, o goberno municipal ten que xestionar a partir da realidade do que temos e intentar facer da mellor forma posible para solucionar as necesidades, as demandas que existen. En muchas ocasións, como digo, hai propietarios e propietarias que non queren que se asignara que unha situación de cesión precario hasta que decidan libremente que cese ese uso. Por certo, debemos durar 5 ou 6 anos agardando tamén de poner a mitad unha cesión gratuita da propiedade dos terrenos. Unha cesión gratuita da propiedade dos terrenos. Que unha persoa entrega esta súa teoría e ofrece gratuitamente os terrenos. Seguimos agardando. Esa é a verdade. Por eso digo que si vostede pretende que o goberno municipal apunte un acordo aquí, en este caso aprobando unha moción que é perfectamente sabedora que a corto plazo non vai a ser capaz de aprobar, pois non vamos a aprobar. Porque además queremos que con o modelo actual estamos conseguindo solucionar o problema e estamos conseguindo satisfacer en este caso tamén o que nos pide cada propietario. Que, por tanto, mentre non basta que, digamos, outro momento no que podamos abordar a través dun procedimento ou de diversos procedimentos a asignatura de novos contratos ou a modificación dos ámbitos actuais, a situación vai a seguirse na mesma. Mentras, os propietarios e propietarios manteñen, en este caso, a cesión actual deses terrenos. E oxalá, de cara a próxima temporada, sobre todo no verano, porque claro, a situación é diferente, pois podamos seguir ampliando como estamos facendo prácticamente todos os anos, portanto, con novas zonas, novo lugar de aparcamiento disuasorio, que cada vez se ten implementado cando menos unha ou dúas áreas novas. Queremos isto, que de cara a próximo ano se poidan contar con algunhas máis, algunhas que igual este ano non fomos capaces e o próximo ano sí. Ese é o que podría decir, con a radio. Xa que vostede, en este caso, pues, fixo referencia, atención á resposta do alcalde a súa pregunta nun tema anterior. Procedemos a votación do centro da moción do Partido Popular para a mellora dos aparcadoiros. Votos a favor, votos en contra. Non prospera a moción, pasamos ao segundo punto da teoría, que a moción consulta do Grupo Municipal de Negado e dos Socialistas para solicitar a unificación dos cursos de infantil da Herrera con de primaria. Estamos na comisión informativa o 28 de outubro que ten o seguinte dictamen. En votación, votos a favor 5, cada do Grupo Municipal de Negado e do Grupo Municipal dos Partidos Socialistas, votos en contra de igual, abstención respecto do Grupo Municipal do Partido Popular. Boa tarde. Moción consulta aos grupos do delegado que se lega para solicitar a unificación dos cursos de infantil de a Pedra cos de primaria. O CEICO de a Pedra imparte formación para alumnado de infantil e primaria nunha única unidade administrativa, máis en 2 edificios diferentes emplazados en parcelas separadas entre sí. Neste momento, hai un total de 94 nenos e nenas no edificio de infantil que non compran a instalación e con espazo por comedor nin zona exterior pechada para os recreos dos días lluviosos. Ademais, tampouco conta con persoal administrativo nin persoal de conserxería específico para estar físicamente na totalidade do horario escolar, xa que o titular deste posto divide as súas funcións entre este edificio e o centro de primaria da Rúa Pedra. O alumnado ten que desplazarse empregando o autobús para facer uso dos servizos de plan de lúa e comedor, con toda a problemática que isto supón nos días lluviosos e de custo ambiental e económico, ademais de non ter acceso a servizos como a biblioteca, moi demandado, nin contar con un gimnasio dun tamaño aceitado como se ten o centro de primaria. Tamén se ve condicionada a práctica e a convivencia docente con esta duplicidade de espazos, sobre todo no caso do profesorado para as materias específicas como o persoal de orientación e cuidados especiais que se comparten nos 2 edificios. O caso das familias con varios fillos e fillas no mesmo centro e en diferentes etapas escolares tamén se ve afectado pola situación actual en cuestións como a deixada ou recollida nos 2 espacios.
No ano 2014, a comunidade educativa representada na AMPA xa se mobilizou para que se integrase o Centro de Infantil no de Primaria, unha cuestión que non foi atendida pola Consellería de Educación e que sí tivo o apoio do Concello, unha moción que se tratou en este mismo sábado de pleno. Nese momento, solicitábase a ampliación do centro de primaria para poder acoller o alumnado de infantil dentro do mesmo espazo. Na actualidade, e no suposto que técnicamente o espazo actual non permita a ampliación, tamén cabe a posibilidade de que se destinen terreos anexos ao actual centro que tenía a cualificación urbanística asentada, por cal o Concello tamén se completaría a por a disposición da Xunta os citados terrenos. Por todo exposto, os grupos do BNA e do PSDA propoñemos a opción dos seguintes acordos. Primeiro, que a Consellería de Educación leva a cabo para o primeiro curso a unificación do ciclo de infantil de Ovalado no centro de primaria de A Terra, e segundo, que se leva a cabo un proxecto para a ampliación do CEIP A Terra para albergar o alumnado de infantil nas súas instalacións. Ben, como ben aparece refletido na moción e citando o caso de que xa foi un tema tratado neste pleno, cabe indicar que con esa data de outubro do 2014 xa se votou en este salón de plenos a favor de que se cumplan esta cuestión que reclama tanto as familias como reclamamos incluso o propio goberno municipal, que tamén nos vemos condicionados por esta situación actual e por todo o que conleva pues, eses dous centros separados con cativada en idade moi pequena e todo o que presupón pois, de cara ás familias e de cara ao propio profesorado. O profesorado incide sempre en esta cuestión, hai partes que hai conflito, non conflito, digamos que hai situacións nas que se ven inmersos que serían máis fácilmente legables pois, nun mesmo centro e eu creo que ele suscita por un lado que se cumpla xa este acordo remarcarle a Consellería de Educación que non sei se estará o mismo delegado territorial, pode ser que se cumpla este acordo, que se teña en conta esta necesidade do alumnado de Duero e tamén, e como non, pois como Concello, como corporación, pois tamén entenderíamos que no caso de que se fixese ese traslado con esa ampliación do centro da Terra, pois tamén nos quedaría para o Concello, pois para diferentes usos unha parcela moi interesante, que incluso hai colectivos que nos reclaman en alguna ocasión, dígase a banda de música, en varias ocasións nos reclamaban incluso poder ensayar aí, e entonces tamén entendemos que nos quedaría revertiría no Concello esa propiedade de cara a poder destinar a outros usos de carácter público que eu creo que son demandados tamén pola ciudadanía. Eu creo que debe haber unanimidade como a houve no seu momento e agardemos que desta vez este traslado que veamos a Consellería de Educación pois que teña o seu retorno e que realmente se poñan as pilas a hora de facer xa esta actuación pois que podría levar tamén a aparellar e xa que non podemos pedir posiblemente pedir ben pois unha reforma integral do Colexio da Terra que tamén o precisa para temas de mellora de eficiencia energética e de convivencia do propio alumnado e do profesorado, que sería unha boa maneira de, como se dice, matar dos pasados no medio. Gracias. Tenemos una... Bueno, nos reiteramos o apoio a separar esa modificación, como xa se quiso seguir a moción no 2014 que contou o apoio da corporación, pero realmente, tal como está redactada esta moción, sobre todo os dos puntos da proposta de acordo, a verdade é que dá a impresión, e agora creo que con a explicación que acaba de dar o Boteiro se pode, entender un pouco as presas, que aquí parece que a moción obedece máis nunha que hai unha falta de espacio para os colectivos e que se pretende intentar facer aquí un corre-corre que se representa
a moción, e o digo porque non entendo, como nun primeiro punto se pode decir que a Consellería de Educación leva a cabo para o inteiro curso, o sea, nada máis e nada menos, para o curso que ven, en setembro, estamos en novembro, e se pretende que en setembro estén xa unha parte salir, que se paga a unificación en setembro, e despois no segundo punto se di que se paga un proxecto. O sea, o primeiro punto é que se paga, primeiro tenemos que aprobar un proxecto, habrá que dispoñer os terrenos, falades aquí, porque tampouco se especifica aquí que se fala de acordo de aquel momento da AMPA, pero claro, non se di onde se vai a facer, é dicir, sempre se falou, non, das vivendas dos mestres, de poder comunicar o que é o colexo, ou polo menos o que lembro, e ainda falamos o outro día, cando estuvo aquí o Consello Territorial, que unha das opcións, non sei se agora se está barallando alguna outra proposta, era o poder unirlo con algún dos bloques, non, das vivendas dos mestres, en este caso, haber que facer unha desafectación desas vivendas. Se a proposta é que se vai facer, eu non sei se a día de hoxe tal como está o colexio a Pedra en aulas, dá a impresión de que non se van poder trasladar tal como está agora a las aulas que hai agora mesmo, é dicir, habrá que facer ampliación nos equiparables, de que en caso de que faga falta ampliación de terreos, que hai unha parcela aí, pero tampouco, o sea, ni sindical, e tampouco se toma a disposición. É dicir, que a impresión de que a moción é simplemente por volver a reiterar que se paga ese apoio, que se ten que ser para o inteiro curso, pero creo que non estamos dando pasos para adiante en este tema. E iso que xa non acordo de 2014 aprobado. Nos propoñemos, se considerados ustedes a vena, é dicir, que se paga esa reiteración, non, do apoio por parte da corporación, pero engadindo un segundo punto onde se solicite a unidade técnica da Xefatura Territorial de Pontevedra, neste caso de Educación, pues que se paga unha variación real, indicándonos cales serían os requisitos, porque a día de hoxe tampouco sabemos ni cantos metros van a facer falta, porque non solamente son as aulas, máis os baños, máis os espacios que sexan necesarios, non, para poder dar cobertura e dar esas necesidades. Entón, eu creo que sería interesante que a corporación, como un paso maior, é dicir, pois já se pediu daquela un acordo das AMPAs para facer ese estudio. Pois non, que será a corporación a que solicite que se paga esa variación técnica, que se nos diga, pois as posibilidades que hai son estas. Que vamos a necesitar? Ben a posta de exposición deste terreno, ben as vivendas dos mestres, ou ben se fala no propio espacio que agora mesmo no colexo, que non creo que sexa posible, pero polo menos dar pasos para adiante e nos postos de que nos digan, pois xa tamén tramitar o que corresponda por parte do Concello, tamén unha proposta da alcaldía para desde as afectacións das vivendas e tal, e despois os acordos, que eu comentaba tamén o outro día, cando estábamos aí que falaba, claro, eu preguntaba se había o acordo do Consello Escolar, é dicir, que se pagaran os escritos das AMPAs, non escrito da AMPA, pero bueno, habrá que ter tamén un escrito da comunidade, neste caso educativa, con o Consello Escolar, e que creo que tamén é interesante, pois, neste proposta de acordo recoller que se requira, pois, o sea, que se lle envíe tanto neste caso a Ceipa Pedra como a Pontevedra, é dicir, ben o acordo do Consello Escolar e sobre todo, xa digo, esa variación real, porque a día de hoxe todos queremos, pero non pasamos de aí, é dicir, queremos, pero non sabemos ni como vamos a facer, ni onde vamos a facer, e agora isto é igual, é dicir, para o vindeiro curso, o gallés que podemos facer para o vindeiro curso, pero estamos en novembro. Si por moi pouco que non creo que sexa unha obra menor esta, é dicir, se hai que tramitar, hai que facer as propostas para poder poñer a disposición os terreos en caso de que fagan falta, é dicir, que nos estamos adiantando e xa digo, aquí, a os puntos que vos recolledes, mas vai teria que haber un cambio, é dicir, primeiro facer o proxecto e despois, aquí é primeiro que se paga a Consellería e despois que se paga o proxecto, é dicir, dá a impresión de que está todo así como moi mezclado e xa digo, compartindo a necesidade de, bueno, pues a unificación e que pueda ser, pero bueno, creo que como corporación municipal non solamente é decir unificar, que se estamos máis, senón nos unificamos, nos queremos esa unificación e nos ponemos encima da mesa as posibles propostas, non é decir, se queredes algo, non como dice dos anos, se queredes algo, pedirlo, non, que non faga falta que non lo pidan, senón nos decir, pues mira, unha vez que se paga esa variación, pues nos cesa os pasos andados e os pasos dados, non?
Nos saímos e aceptades que se faga ese cambio, por lo menos incluir ese punto de solicitar a unidade técnica a Pontevedra, buscar unha avaliación real, é dicir, un estudio como corresponde, decir, que son falta tantas aulas, tantos metros cuadrados e tal, e a partir de aí poder valorar que é o que se pode facer. Si non estou equivocado, que propone primeiro alterar aí os dos puntos da teoría, o punto de acordo, primeiro o proxecto, me parece ben, que quedaría mellor recollido neste caso que se pretende programación, que opinen. Reiteramos, o sea, recoller iso, reiteramos o apoio como corporación municipal e nese segundo punto, ou no mesmo punto, pois iso, solicitar directamente a quen corresponde, non? Eu digo que me parece mejor hacer esa alteración, incluso no segundo punto, pasaría a ser o primeiro, con carácter previo que se paga esa obligación por parte da unidade técnica. No, creo que eso que se está diciendo. Primero validación, después proyecto, después aprobación. Correcto. Me parece normal, pero en todo caso, yo creo que sí hay que recoger, en este caso, a aprobación dese proxecto, e tamén a obra que se paga o máis sencilla posible. E se é posible para aproximar, eu creo que quedaría, nos parece adecuado. Vale? En todo caso, creo que temos que ir un paso máis claro para o acordo do 2014, porque o acordo, ao final, que a pelota está no outro tellado e todavía non sabemos nada de tanto despois. Esa non só é que non cerramos nada oficialmente por escrito, senón que ao longo destes anos, sucesivamente, en varias ocasións, inclusive antes do ano 2014, esta Cámara xa ten trabajado esa mesma proposta, por ser territorial en innumerables ocasións, e ofrecendo tamén, de alguma forma, con este matiz que está introducido, que me parece aprobado, pero que sería tamén nese último parágrafo, antes do que serían os acordos, que o Concello se anticipa, neste caso, a disposición do Concello, a hora de acudir aos terreos que se son necesarios, de ser necesario. A que lle corresponde decir se necesita ou non, é a propia Consellería, neste caso, ser territorial. Por tanto, creo que sí, está ben, que recordemos o ano 2014 como se está facendo, está ben que cuidamos facer esa alteración do punto de orden, pero creo que temos que ir un poquinho máis alá, e lo que sí temos que decir tamén xa, reclamar, tamén de unha forma, xa xa, pasos concluídos. É dicir, se a Consellería entende que non, por a razón que sexa, que o diga tamén. Mira, non se pode, pois que o diga. O que tampouco é normal que despois de 9, 12, 14 anos que se foron centralizando en centros de primaria todas as unidades de infantil, tanto en la Torre como tamén en Montemós, e tamén na Pedra, porque a unitaria que había do Eleito ou a Lemeiro se foron centralizar, o que non ten sentido que quede a poucos metros do centro de primaria un módulo infantil con enormes carencias de todo tipo. Pero tamén o que é a parte dos servizos, en este caso, que se podrían compartir perfectamente entre todos esos servizos administrativos que de alguna forma son los sabedores que é unha carencia importante para o funcionamento correcto, adecuado do mesmo, ¿no? Por tanto, creo que argumentos desde o punto de vista educativo os hai. Eu creo que é un exceso, de alguna forma, decir que sería, neste caso, pues, tamén unha instalación máis para o Concello. O Concello ten instalacións, ten terrenos tamén para construir novos edificios, cando se poida, acabamos de levar a cabo a ampliación da propia biblioteca, por tanto, o Concello é capaz de ir resolvendo as súas necesidades, e non só o propio Concello, e os colectivos, que cada vez tienen máis, e todo tipo de colectivos, sociais, pequeñais, culturais e deportivos, de carácter social, na súa maior amplitude e universidade. Por tanto, en ese sentido vamos a seguir. Circunstancialmente, obviamente, que o que supoña calquera ampliación do centro de primaria permitiría que temos un novo recurso, obviamente de cara ao futuro, que temos que ver como dispoñer, ¿no? Que forma parte de alguna forma tamén de esa planificación, que é necesario tamén, ¿no? De todo o que é a xestión do propio. En todo caso, eu creo que esa operación, como acabamos de comentar, si en este caso hai gente de parecer toda esta parte, o grupo proponente se queren aceptar, votaríamos primeiro a modificación a emenda, e a continuación a
o tema do abono do Consello, do propio Consello Escolar do centro, porque tampouco é que teñamos todo e logo o Consello Escolar non pide, entón creo que o mellor sí que sería bueno. Entón, eu aquí neste segundo punto ponía iso, solicitar a unidade técnica da Jefatura Territorial, pertenente ao Consello de Educación, e dar unha variación real desta unificación, indicando cales serían os requisitos para poder facer esa unificación, como que paréntesis ponía poste de fusión de terreno, que se votación durante o profesor que sea necesario, acúmulo escolar do precio, etcétera, tal. Entonces, non sei, digo que mellor sería bo poder recoller un pouco todo para que despois nos diga que falta unha cousa, falta outra. Eu podo pasar este borrador se queredes e a partir de aí. En todo caso, sí. Facemos un pequeno receso, facemos unha revisión dos puntos, vale? Sí. Primero, que se elabora un estudio técnico por parte de la unidad de técnica, previa elaboración del sector. Segundo, someter a proposta técnica a consulta da comunidade educativa. ¿Vale? Primero o estudio ese avalo de proposta de valor a comunidade educativa, o Consello Escolar, nuestra representación da dirección do centro tamén nos comentamos, é moi importante. E terceiro, que se leven a cabo as obras previstas en dito proxecto coa maior prioridade posible. ¿Vale? Pero a palabra técnica tamén. Sí, correcto. ¿Me parece ben así? Correcto, sí.
Bueno, digamos que hay una enmienda de consenso a los tres grupos, quedaría para seguir de manera, ¿vale? Evidentemente, después de esa corrección, la propia redacción. Primero, que se le va a cabo ese estudio técnico de viabilidad de las diferentes alternativas que hay para la ampliación. De manera, digamos, previa a la elaboración de lo correspondiente al proceso técnico. Lo necesario. Segundo, someter a mencionada proposta técnica a consulta da comunidade educativa, que lo tenemos aí, Consello Escolar e o Centro. El terceiro, que se leven a cabo as obras previstas en o proceso técnico con a maior efectividade posible. Alimenta, primero la alimenta, votos a favor. Ahora votamos a moción por la alimenta, votos a favor. Estamos a favor, se favor. Vamos ao seguinte punto por los días, son os asuntos do propio lei, actividade de control, a de contra da reunión pleno das sentencias estimando o recurso presentado pola Comunidade Autónoma de Paso, que 5, contra o acordo de aprobación definitiva